que no sé, un libro de Gomorra, pues que le dirixo al Papa, pues para que persiga aos homens e as mulleres, pues que, en fin, teñen relación contra a natura. E moitas veces podrían ser máis cousas. O Papa desatende o libro, de que cousas ten este, que son uns exaltados que andan con esas cousas, non? E xa considerando como un tema, digamos, aí non hai unanimidade por parte dos historiadores a hora de analizar o motivo do cambio. O maior motivo, o maior consenso é no feito de que é deste paso da tolerancia á intolerancia se debe, sobre todo, á emerxencia das monarquías absolutas. É con a intolerancia que non só se ve a referencia no que diz respeito a relacións entre homens ou entre mulleres, senón tamén a outros grupos sociais, non? A persecución, pois, tamén máis feroz por parte contra os maometanos, de xudeus, xitanos, etc. E, de feito, hai algo interesantísimo que xa documentou John Bosworth e que podemos ver tamén, noutra medida, que podemos ver tamén na documentación galega, que é que a Igrexa non foi a primeira en perseguir a homosexualidade. Que igual que o Papa rexeitaba o libro de Gomorra, non, non lle daba validez oficial, canonizaría máis tarde a Pedro Damián como San Pedro Damián, mas a Igrexa non está de acordo cos poderes civís con esa persecución, tamén por un motivo, porque onte, igual que hoxe, pois a Igrexa coxía moitas veces ese tema. E os primeiros perseguidos polos poderes civís por as relacións con outros homens eran membros do clero. Non sabemos se era porque había relacións de verdade ou se utilizaba máis ben como arma reguladiza, non? Como podo perseguir este bispo, este arcebispo, pois digo que é sodomita, e como eu digo que a sodomía ten que ser o rei, está rexido, non? Por Deus. É responsabilidade do rei perseguir os pecados de carácter colectivo, non? Dixe a sodomía, demostra, dinos a Biblia, que trouxe a destrución da cidade de Sodoma e de Gomorra. Hai quen di, mesmo Noé, tivo que sair na súa arca debido a que había moita sodomía, entón Deus destruíu. Entón é función do rei destruir iso. E xa que é función miña, por tanto, dame un poder ilimitado. Ilimitado. E por iso tamén no futuro, por exemplo, cando se restaura a independencia de Portugal a respecto de Castela, a maioría das execucións que vai ordenar o rei no acto solemne, non, de restauración da independencia de Portugal son por sodomía. E non teñen nada a ver coa dependencia de Portugal respecto de Castela, evidentemente, mas demostran que de verdade este é un rei con todas as da lei, non? E o pecado tamén temos que notar que a sodomía nun comezo fai referencia a todo tipo de pecado non reproductivo. Entón aí conséguese coa denominación de sodomía concretar máis o que era o pecado de luxuria. Toda luxuria non reproductiva é sodomía. Só coa pasaxe do tempo a sodomía pasará a ser de forma concreta só as relacións entre homes e ás veces as relacións entre mulleres. Digo ás veces porque o que antes comentaba da marxinación da metade da humanidade, non? Ten unha dobre vertente. Por unha banda, as mulleres se ficaban, non? Con moitas limitacións deses ámbitos de poder, mas tamén ficaban moitas veces fora da persecución. Poño un exemplo, a Reina Victoria de Inglaterra. Cando lle pasan unha lei para perseguir ao lesbianismo, a raíña nega a sancionar a lei porque a raíña di que dúas mulleres non fan iso. Que iso non pasa. E, por tanto, a lei non chega a sancionarse. Se detecta homosexualidade entre homens, persíguese entre mulleres, non. Ou mesmo as sete partidas de Afonso X van ser xuristas posteriores os que digan que tamén as mulleres poden facelo. E algún tribunal da Inquisición que condenan as relacións entre homens, entre mulleres din que non, porque non é posible. Que só condenarán, por exemplo, se demostra que utilizaron un tipo de instrumento fálico.
Do contrario, se eran só as dúas mulleres, aí non pasaba nada, aí que podía pasar, senón que... Mas é un pouco esa evolución. Pero por que é pecado? Porque eu me pergunto. Sí. Um pecado é roubar, porque os chiques de água tu não podes beber. Um pecado é matar, que evidente. Por quê? Um pecado é mentir, porque pode causar um prejuízo. Pero, cada é a base de que uma relação entre um homem, entre dois homens ou entre duas mulheres, cada é a base para que se convierta a pecado. Sim. Na Bíblia, quando sonou, cando a condena esta ou a crítica no Pentateuco, en Números, no Levítico, non? E contra as relacións entre homens ou contra as mulleres que teñen a regra, en fin, entendeu, a brincadeira, ou contra quen come marisco, etc., son condenas de carácter ritual, mas realmente o que quero dicir, se tes a regra non podes entrar durante tanto, non sei que tempo, espero que non sea excesivo, porque senón nunca poderían entrar as mulleres no templo. Entón son condenas de carácter ritual. O pecado de sodomía realmente é até a baixa idade media, non se entende tampouco que sexa un pecado de que dous homens se deitasen entre eles. Vai ser unha lectura posterior. Na maioría da maioría dos profetas, cando se refiran a Sodoma, ou os pais da Igrexa, cando se refiran a Sodoma, realmente refírese como pecado da falta de hospitalidade. De feito, depois, se vos apetece, ide á casa e releve o capítulo de Sodoma sen mirar as notas de rodapé da Biblia, se teñen notas de rodapé, sen mirar as notas. Simplemente ler o capítulo e pensarle, non fala de homens que se estén deitando entre eles. E que me catarenes, porque claramente o texto non fala disso. O texto fala de como uns anxos queren destruir a cidade, entran na cidade, cando a cidade ten as portas fechadas, o tráfico de fechada, algo que, en fin, non consideraban de moita seguridade, e xa deixa entrados, e deixa que entren. Entón, recordades, rodean un grupo de sodomitas, rodean a casa de Xobre, e a ver ese estranxeiro, déxanos ver, déxanos que os coñezamos. En a catequese dignos, coñecer na Biblia, deixa que se coñece en sentido bíblico, non? Ou noutros contextos. Coñecer en sentido bíblico. Coñecer en sentido bíblico, isto que dí, só aparece nese capítulo, e non sei se nunca máis. Nada máis. O algo coñecer, na Biblia significa coñecer, non significa practicar o coito. Pero como os pode dicir na catequese. Bueno, a Biblia se dice que non conoce varón. Sí, di una o algo posterior. Sí, porque muchas cosas que repetimos, a Inmaculada Concepción ten 150 años como dogma. 150 años. Y ahora, si no crees en eso, no es cristiano. Es 150 años de dogma. Es decir, llevaba 1850 años Cristo crucificado, cuando se dijo que era un dogma. Entonces, no sé, hay estudios de Jesús Echaurrey, no sé, sobre eso, ¿no? Mas, que o conhecemos. Imaginemos mesmo que é xa a nivel sexual. Pois vamos ser matiz. Entón xa, dille, pois, que, mira, dille xa as miñas fillas, non sei a miña muller, violas, e perdexo os meus... Sí, sí. E diste, entón, é mellor violar unha muller que un homem se deite con outro. Mas imaginando así o sentido sexual, de feito, hai pais da Igrexa que o dixeron así literalmente, penso que era San Agostinho, non? Que era, que efectivamente era preferido violar unha muller que deitarse con outro home. E esperemos que xa non o converta en dogma. Entón, o Nonofar, entón Deus decide destruir a cidade de Sodoma, Fuxen, todo iso, non? Que, xa sabemos. Mas claro, na cidade de Sodoma, se eran homens que practicaban a sodomía entre si, no rato pasan falas que había homens, mulleres e nenos en Sodoma. Os nenos tamén eran responsables. As mulleres tamén eran responsables. E que as mulleres tamén practicaban a sodomía. Que o relato en ese sentido non se sostenga. E de feita a interpretación que se dá noutras partes do Novo Testamento é que mesmo dá Jesús Cristo é de falta de hospitalidade.
non é, é que non foron hospitaleiros co, con estes ángeles, pois non tivais que destruirlo. Que é o que pasa? Que ti faz outra interpretación do, do pecado a nivel sexual e consideras que, ademais, ti, se non proteges a túa poboación de que non cometan ese pecado, vais a destruir, portanto, tamén te consideres unha situación de poder, non? E o que antes comentaba, e limitado na realidade. Mas a lectura de Sodoma, como a sabemos aí a Luxe, no século XII, XIII, e ainda no século XIII, hai moita documentación que fala de Sodoma falando da hospitalidade e non, da, e non da sexualidade. E, a pregunta era... Sí. Despois, no caso do cristianismo, tamén se utiliza o argumento de San Paulo. Como sabéis, de San Paulo é o que non coñece a Xesús Cristo en ningún momento, é o que inventa, o que modifica realmente as crenzas que en realidade escribiron os apóstolos, e modifica o seu criterio, non? É o que... Entón, hai unha das cartas de San Paulo onde fala do... onde critica os efeminados. Aí hai debates entre os teólogos sobre que quere dicir cos efeminados. Entón, porque se critica os efeminados, portanto, está criticando a relacións entre homens ou... mas realmente efeminatum no, cando aparece na Biblia pode ter moitos sentidos e non só no sentido de homen con trazos femininos. De feito, podría ser que fose un homen con trazos femininos, independentemente de con que se evitase, ou simplemente non fose un ritual diferenciar o judaísmo e o emerxente cristianismo do paganismo. Non teria outro sentido no texto. Mas son os documentos nos que se basea a Igrexa. A Igrexa, que nun comezo é reacia, despois acaba, como todos sabemos, levantando a bandeira ou o estandarte máis que ninguén. Non sei se respondí... Si, sí, respondiche teóricamente, pero nos documentos entendí perfectamente a resposta, pero a pregunta era en que se basan esos documentos mesmos, os que contabas de falar, para considerar pecado, deitarse un home con outro home ou unha mulher. Cal é a orixe de esa... Por que é pecado? Porque matar é evidente, que é pecado. Sobre a reprodución. A relacións... Sí, claro.